Pinfubote é un xogo alternativo que fusiona regras do ping-pong, fútbol, voleibol e tenis. Xógase nun terreo liso rectangular dividido en dúas partes iguais por unha rede colocada a 1,07 metros. No centro hai un círculo dende onde se fai o saque. É unha liña que divide a zona dianteira da zona traseira. As dimensións do campo varían dependendo do número de xogadores e xogadoras por equipo. Os equipos son mixtos. O balón é brando de goma espuma de aproximadamente 60-70 centímetros e bota sen dificultades. Xógase ao mellor de 3 ou 5 sets. En cada set disputanse 25 puntos e hai que gañar por unha diferenza de 2. Agás no set definitivo no que se disputan 15 puntos. Sortéase que equipo comeza sacando e o lado do campo. O partido comeza cun saúdo dos dous equipos ao longo da rede. Despois van á zona dianteira ou traseira. A persoa que saca colócase no círculo co balón. O saque realízase con calquera parte do corpo cos dous pés dentro do círculo e pode botar o balón ou non antes de ser golpeado. Non se pode saltar. O saque ten que ir directo cara ao campo contrario. Se no primeiro saque o balón toca a rede e pasa ao lado contrario, é media e repítese o saque. Se volve a suceder, é punto e saque para o equipo contrario. Se un equipo dá máis de 3 toques. Se un balón é golpeado 2 veces polo mesmo xogador ou xogadora. Se o balón vai fora. Se o balón bota 2 veces. Cando realizan 3 toques con ou sen bote, 3 persoas dun mesmo equipo con distintas partes do corpo e gañan a xogada, é tripping. Anotan 3 puntos, hai cambio de zonas nos dous equipos e saca a seguinte persoa do equipo gañador. Bloquear un saque. Invadir o campo contrario. Realizar condutas perigosas durante o xogo. E agora que xa coñecemos as normas, é tempo de disfrutar do Pinfubote.